Ahora vai vir un gilipollas de moito cuidado, é un flipao, e pensa que ten puta idea de todo, e non vale nin pa tomar polo cu, pero vos decidilla todo que sí, xa veredes que vanse las putas risas. Gilipollas! Inútil! Hostia, é meu pai. Hola, boas tardes, Florencio. Hola, buenas, que tal? Buenas. Ti teria algún problema para foder? Digo... Xa se ve, eu xa hago con ventaxa. Sou guapo, teño a cara que nin Dios, o físico axúdame... A ver, de 5 dou... Sou un tipo de puta madre, teño todo, teño de todo. Gafas de sol, collar... Traballolle varias tácticas de papi. Bueno, o nariz tamén me axuda, unhas máis que nin Dios... O brazo axúdame, sou un tipo que ten varias tácticas de papi efectivas. Sí, non, efectivas. Demostrei, non é? Os meus amigos están de acordo tamén que sou a puta hostia. Fodo o que quero, vamos. Teño tácticas, varias tácticas, sí. Como cal, a ver? Bueno, unha que me funciona sempre é ir pagando, mentome en gastos, non, pero bueno, sácome de problemas e non te leo a cabeza cas tipas. Eso, vou pagando, despois teño máis, teño de ir onde a máis guapa do local a decirlle, preséntame a tua amiga gorda e fea. Entonces a hembra guapa ponse celosa, entre eso e que hai impacto ca miña belleza, teño a ganada xa. Sí, a ver, son moi bo de Dios, non queirades copiarme, isto para vos non é. Pero eu estou vendo que ti varlle moito ao físico. Sí, basicamente. Entonces, se por exemplo hai unha gorda e unha cachonga, ti que lle faz? Eu? Agora que lle den polo cu! Hostia, imos ir. Cada delgade me cago en Dios. Cae gimnasios, hostia. Perdona, Patricia, pero non me parece ben, Porque eu antes estaba gorda e vou dicir unha cousa, tamén necesitamos foder, ainda que non seamos capaces, porque quen carallo quer un rastrollo, Pero eu tamén teño fodido con Carlitos, con Luis da Cocha, con Antonio, E tamén o teño pasado moi ben. Este moreno de aquí, por exemplo, eu tamén o fodía cando era gorda e agora non, que agora estou buena e elijo guapos como a él. Que día que esto, hostia, non ten puta idea. Todo o mundo sabe. As gordas pa un lado e as guapas pa'l medio. Que somos, animales. Todo o mundo sabe. Gordas fuera, guapas pa dentro. Tamén, depois, mirollas fuera, cachondas pa aquí. É así, pouco a pouco. É como foi avanzando a humanidade. As gordas fuera. Os guapos somos os que quedamos agora aquí, mandando. Que sí, Patricia? Eu creo que tes razón, eu tamén lle fago así. O meu home, por exemplo, é guapo como a ti. Por qué? Poden dar aquí? Ti sabes, hostia, joder. Teu home, digo que... O meu home és ti. Ai, puta que te pareu. Mira, pois sí, Patriciño, sí, a ver. Eu non sei se está... Mira como bailo, a ver se te fai o teu home, hostia. Mira pa aí. No voy a pedirte mi amor imposibles, cosa que jamás me podrás conceder, que parece el tiempo o el curso del río, o que salga el sol cuando va a anochecer. Solo te pido que me hagas la vida agradable y decides vivirla conmigo. Solo te pido que me hagas